Bueno, buenos días, estamos na Pena dos Mouros, estamos facendo unha camiñata hoy lunes, lunes día 14 de xuño, un día maravilloso. Aquí estamos frente ao letreiro que poi Mamoas da Pena dos Mouros. Aí as teñen, señoras e señores. Disfruten destos paisaxes tan maravillosos que temos nos Ancares. Isto é algo prever e disfrutalo con estes paisaxes tan fermosos, é que, o que digo sempre, isto é un encanto, non hai que facerlle. Penso que non hai un lugar máis adaptado para ir facer camiñatas. Aquí temos a un peregrino que quer ir facer o camiño de Santiago, pero claro, dice, ben medio perdido, espero que non se perda de verdad. Agora xa estamos tomando a señal aquí a dirección, poñémolo o PGS e supoño que nos leve ao seu destino. Bueno, gracias por prestarlle un pouquín de atención a este vídeo de Pepe el Atrevido.